Ola, moitas grazas por estar aí. Chámome Elena González Ferreiro, eu son investigadora no Instituto Galego de Física de Altas Enerxías. Estou aquí, este instituto está na cidade de Santiago de Compostela, pertence á Universidade de Santiago de Compostela, onde estamos agora mesmo en Santiago de Compostela, a ver se vedes algo de Santiago de Compostela, por aí, por a finestra, e hoxe imos falar titúlase esta charla O universo do diminuto, que forma parte dunha serie de charlas onde tratamos distintos aspectos da investigación que facemos dunha maneira un pouco máis divulgativa e espero que vos guste. Esta sétima charla, creo, de toda a serie, xa houve 7, esta debe ser a 8, non estou moi segura, 7 ou 8, e a semana que ven será a última, o xoves que ven. Vou tratar de compartir a miña pantalla, a ver se funciona todo, a rede e todo. Entón, vou por aquí, escollo a miña pantalla, envío o directo e paso a pantalla completa. Agora xa non vos podo ver, entón eu a vos en canto colla a pantalla completa e espero que as preguntas sexan ao final. Ok, moi ben. Aquí está o título da miña charla, O universo do diminuto. Temos aquí unhas boliñas dentro de outras boliñas e dentro de outras boliñas que imos ir vindo que queremos representar con todo isto. Xa vos digo que o nivel será faciliño, doado e que penso que casi todo escoitáchedes, pero mellor contado de outro xeito. Imos comezar con Einstein, que está pensando en que non o sabemos, o mellor está pensando en por que estamos aquí, ou de onde vimos e de onde provén o mundo. A primeira pregunta destas dúas, o de por que estamos aquí, non a pretendo contestar, pero a segunda, de onde vimos e de onde provén o mundo, penso que podo darvos algunhas pistas, sobre todo respondendo a cuestión de que está feito o universo, de como funciona o universo, e tamén isto está claramente relacionado coas partículas e as forzas elementais. Entón, antes de nada, imos comezar polo principio. O principio, todo era un puntiño, o puntiño que tedes aquí. Todo o que existe, todo o universo, estaría concentrado nese punto, un punto que sería 100 millóns de veces máis quente que o Sol e máis pequeno que un átomo. Toda a enerxía, toda a materia estaba nese punto e o tempo e o espacio non existirían nese momento. Non sabemos moi ben por qué, pero este punto primixenio estopou, esta explosión orixinal é a que lle chamamos Big Bang. Neste Big Bang acarecería esta primeira explosión hai uns 15.000 millóns de anos. Estes 15.000 millóns de anos son máis ou menos 3 veces a idade da Terra, e foi esta explosión a que deu orixe ao universo. Que temos aquí. Nós o que pretendemos é explicar que todo o que existe, as estrelas, os planetas, os elementos químicos, os átomos e a vida, veñen deste punto orixinal. A ciencia, que non é máis que a observación, pode nos dar pistas para saber como se desenrolou este Big Bang. Pero a primeira pregunta que temos que responder para encarar estas outras preguntas que son como moito máis fashion é saber de que están feitas todas as cousas, porque isto non é máis que preguntarse de que está feito o universo. Na búsqueda da constitución da materia, o mellor é manter o acrónimo KISS, este de aquí. Que quere dicir o KISS? O que dicía Einstein. Trataremos de manter as cousas o máis simple posible, pero non máis simple do posible. Isto é bastante importante. Entón, eu aquí nesta charla tratarei de, sen mentirvos, facer as cousas o máis sinxelas posibles. De feito, a humanidade, dende sempre,
preguntouse pola constitución dos elementos fundamentais. Nas primeiras civilizacións, tanto a griega como a china, existían sempre unha serie de elementos fundamentais e unha serie de forzas fundamentais. Para os gregos había os 4 elementos, a terra, o aire, o lume e a auga, unido a 2 pasións que sería o amor e o odio como forzas fundamentais. Para os chinos teríamos a terra, a auga, o metal, é bastante parecida, a terra, lume, auga, metal e madeira, e 5 movimentos, el bunjing. Outras civilizacións tamén tiñan o mesmo que os chineses, máis o espacio. Non estaban completamente erradas, porque dividían un pouco a estructura de todo o que existía nuns elementos fundamentais e unhas forzas fundamentais. E como veremos nesta charla, o feito é que nós tamén, o modelo estándar, o que chegaremos, está constituído por unhas partículas elementais e unhas forzas fundamentais. Entón, o primeiro gran avance conceptual chegou co átomo, que debemos a Demócrito. Demócrito dicía que por convención son o dulce e o amargo, o quente e o frío, por convención é a color, pero en realidade existen soamente os átomos e o baleiro. Pois, átomo, de feito, en grego, como sabedes, o que quere dicir é o que non se pode partir. E, de feito, non andaba tan errado, se non fose pola palabra átomo. De feito, nós sabemos que o átomo sí que se pode partir, pero esta idea conceptual do átomo como partícula elemental e indivisível mantívose 25 séculos. Durante 25 séculos, por exemplo, a principios do século XX, o que teríamos sería un modelo de átomo que era unha especie de esfera blanda, semipermeável, con carga esparcida pola superficie, como temos neste debuxo en roxo, algo así como unha especie de pudín de pasas, que era o modelo de Thomson de 1904. Seguimos considerando o átomo a estas alturas, o sea, a inicios do século XX, como a unidade fundamental. No século XX, sin embargo, os descubrimentos aceleranse. En 1904 xa estaba Einstein traballando. En 1904 empezamos a utilizar aceleradores como de Rutherford. Que é un acelerador? Un acelerador non é máis que botarlle partículas contra outras partículas para ver como están feitas, como faría un rapaz botando pedras contra un obxecto. Pois, o que fixo Rutherford, de feito no século XX, é bombardear con partículas alfa o famoso átomo e ver o que sucedía. Se realmente o átomo fose unha especie de esfera homoxénea, as partículas que se lanzan deberían comportarse de maneira similar. E o que sucedeu é que ao lanzar partículas positivas contra esta magdalena, o pudín de pasas, o átomo fundamental de Thomson, algunhas destas partículas saían rebotadas. Entón, isto considerouse e foi a primeira evidencia de que o átomo non tiña, non era a unidade fundamental, senón que tiña unha estrutura interna. Esta estrutura interna estaría constituída por un núcleo con carga positiva e os electróns con carga negativa, de xeito que todo o átomo xunto, tivese unha carga neutra. Recordade que este átomo, se tomamos a proporción entre o núcleo e o tamaño global do átomo, o núcleo é moi pequeno, o sea, se tomamos un átomo dun diámetro da Torre Eiffel e o núcleo tería entón unha dimensión similar a unha cereixa, a unha oliva. O resto que é? Bueno, o resto acostúmase a dicir que o resto é baleiro, cando en realidade non é propio baleiro, non hai materia, pero está cheo de enerxía, é un campo. O que sucede entón é que cando lle lanzamos pedras, que neste caso serían as partículas alfas, as que chegan ao núcleo rebotarían, porque son repelidas pola carga positiva do núcleo. Entón, a segunda pregunta, a primeira é se o átomo é indivisible.
xa sabemos que sí, que se pode dividir, que non é a estrutura fundamental. A segunda pregunta sería saber se os electróns por unha banda e o núcleo pola outra poderíamos dividilos en estruturas máis pequenas. Penso que xa sabedes todos vos que sí, que o núcleo podemos dividilo en estruturas máis pequenas, que serían os protóns e os neutróns. Os protóns de carga positiva e os neutróns que non teñen carga. Terceira pregunta. Son os protóns e os neutróns partículas elementais? Estes protóns e neutróns chámanse xuntos nucleóns. Pois sí, os nucleóns siguen sen ser partículas elementais, aínda non chegamos ás partículas elementais, os nucleóns teñen constituentes internos. Estes constituentes internos serían os quarks. Os núcleos, tanto o neutrón como o protón, están compostos por quarks, que serían a unidade mínima de materia xunto cos electróns. Temos os electróns por un lado e os quarks pola outra banda. Vamos a ver. Imos ver a continuación que temos varios tipos de quarks, pero o que podemos dicir é que toda a materia estável que existe está feita simplemente por quarks Us e Ds, por a primeira xeración do modelo estándar. De onde ven o nome de quark? Ainda que seguro que xa vos lo dixeron algunha outra vez, gústame recordalo, o nome de quark ven de Finnegan's Wake, de James Joyce, da novela, onde fala de 3 quarks for Mr. Mark. Joyce tiña moita querencia por inventar palabras e inventou a palabra quark, que non quería dicir nada, e foi reutilizada para denominar estas estruturas elementais. Cuarta e última pregunta con respecto ás partículas elementais. Teñen estruturas quarks? Pois, polo menos, dentro do punto de vista experimental, non hai evidencia experimental de que teñan estrutura interna nen os quarks, nen tampouco os electróns. Ningún dos dous teñen estrutura interna. Así chegamos ao feito de que toda a materia que existe está feita de quarks, e cando digo toda, quero dicir que toda a materia que existe está feita, aquí poño os 6 quarks, en realidad está feita de quarks Us e Ds, a materia estable, os outros quarks que se chaman o quark strange, o quark charm, o bottom e o top, son quarks máis pesados que aparecen nas partículas creadas nos aceleradores, pero que non están de forma estable na naturaleza. Os únicos que están de forma estable son os Us e o Ds, que son os que forman os protóns e os neutróns, que a súa vez forman o núcleo ou o átomo. E os leptóns é a maneira de chamar os electróns e os neutrinos, que tamén aparecen en 3 xeracións diferentes. Con estas 6 cousiñas por unha banda e 6 pola outra, temos toda a materia. Ata tal punto que nós estamos feitos de quarks, pero que se os extraterrestres existen, tamén terían que estar feitos de quarks. Non hai outra estrutura de materia. Como chamamos a estas unidades fundamentais da materia? Se lle chaman fermións. Os fermións son as unidades mínimas de materia que poden ser quarks ou leptóns. Por outra banda, cabe destacar tamén unha cousa moi relevante. Seguro que escoitachedes falar da antimateria. Por cada unidade de materia existe a antimateria. A antimateria non é nada esotérico. A antimateria, por cada quark existe un antiquark, por cada leptón existe un antileptón. Isto quere dicir que por un electrón con carga negativa imos ter un positrón, o antielectrón con carga positiva. E a antimateria non é máis que o mesmo que a materia, pero con carga oposta. De feito, debemos a idea da antimateria a Paul Dirac, que en 1928 desenrolou a súa teoría para describir as interaccións do electrón coa ecuación de Dirac. E a ecuación de Dirac ten dúas solucións. É como se tedes unha ecuación de segundo orde, de segundo grado, que ten dúas solucións. O feito de ter estas dúas solucións, que unha con carga negativa, o electrón, e outra con carga positiva, fixo aparecer por primeira vez a idea da antimateria, que, como vos dicía, non é máis
que a materia con cargas opostas. E igual que teño un protón, teño un antiprotón. Igual que teño un electrón, teño un positrón. Igual que teño un átomo de hidróxeno, teño un antihidróxeno. E ten a mesma cantidade de materia con cargas opostas. Por outra banda, a materia aniquilase en contacto coa antimateria, producindo enerxía. A cantidade de enerxía que se produce é enorme. De feito, se eu collo un gramo de materia e un gramo de antimateria, o que sucedería é que a cantidade de enerxía que podería obter sería equivalente á explosión dunha bomba atómica. A primeira pregunta que surxiría aquí, xa que non podo ler as vosas preguntas, algunhas que as podo anticipar, é por que non utilizamos isto para a produción de enerxía. En primeiro lugar, porque a antimateria, xa que se aniquila coa materia, non existe na naturaleza de maneira estable. Sí, pódese xerar en rayos cósmicos, pero destrúese ao instante coa materia. Podemos tamén xerala no CERN, nos aceleradores, pero costa máis enerxía xenerar antimateria que utilizara para a produción de enerxía. Entón, se aceptades isto de que a materia, aínda que se produce naturalmente, destrúese ao momento, a segunda pregunta sería, bueno, entón, por que existe máis materia que antimateria no universo? Esa pregunta de por que hai máis materia que antimateria no universo é unha pregunta a cal, polo momento, non temos resposta. Máis cousas. Xa temos as unidades fundamentais da estructura da materia, que serían, como vos dixen, os fermións, catalogados en quarks e leptóns. Por outra banda, necesitamos tamén as interaccións fundamentais, igual que necesitaron os gregos ou a China antigua. Temos, en lugar de aire, auga, lume, madeira, terra e o que queirades, temos quarks e leptóns, e en lugar dos 5 movimentos, temos 4 forzas fundamentais. Estas 4 forzas, moitas as coñecedes na vida de todos os días. Temos a forza forte, esa non a sentides, pero é a que pega os quarks en protóns e neutróns, a que fai que os quarks poidan formar os protóns e os neutróns que a súa vez constitúen o núcleo e o átomo. Temos a forza electromagnética, que esa é a que trae a luz e a enerxía do Sol, entre outras cousas. Temos a forza débil, que para unha explicación sinxela podemos dicir que é a equivalente á da radioactividade. E temos unha que sentides todo o tempo, que é a da gravidade, que é a atracción entre as masas, o movimento dos planetas e das galaxias. Moitas destas interaccións, destas 4 forzas, prodúcense polo intercambio dunha serie de partículas. Dunhas partículas que serían os bosóns. O feito de chamar unha partícula bosón ou fermión obedece ao spin da partícula. As partículas de spin semientero son fermións, as partículas de spin entero son bosóns. Moitas destas forzas están mediatizadas polo bosón correspondente. Os imos ver logo todos xuntos. A forza entre os quarks, cabe destacar, que a forza forte, que a primeira da que vimos na tabla previa, é 100 billóns de veces máis potente que a da gravidade. O sea, dito de outra maneira, parece que é máis fácil que vos caigades da Terra que separar os quarks. Isto non é exactamente así, xa que hai unha noción ligada á forza que non vos dixen todavía, que é a idea do rango. A forza dos quarks é a forza forte, actúa de unha maneira bastante estrana. A forza forte é moi débil a distancias infinitesimais e convírtese en máis forte a medida, o sea, actúa ao nivel do protón e do neutrón.
Se as distancias entre os quarks son moi pequeniñas, actúan como libres. Se as distancias son da talla dun protón ou neutrón, actúan con unha intensidade que sería maior que a forza da gravedade. Sen embargo, o rango da gravedade, como sabemos, abarca a distancia dende o Sol ata nós. Por lo tanto, o rango de acción das forzas non é sempre o mesmo. Non somente falamos de intensidade, senón tamén de rango. Ademais, con todo isto xunto, podemos xa chegar a noso tableiro do modelo estándar das partículas fundamentais. Aquí estarían recollidos todas as partículas das que falei ata o momento, os quarks, os leptóns e as forzas. Aquí teño os gauge bosons, que son os bosons correspondentes á forza electromagnética, que sería o fotón, ben coñecido, o da luz, o gluón, que o mellor é menos coñecido para vos, pero que está ligado á forza forte, e os ligados á forza débil, que son os gauge bosons Z e W. Estos son os primeiros. Aquí falta un amigo noso, escoberto no ano 2012, que é o bosón de Higgs. O bosón de Higgs é un pouco distinto, é un bosón escalar, e o bosón de Higgs, que o temos aquí debuxadiño como unha estreliña, e, como se vos dixo, seguro xa os coitachedes, o que dá a masa ás partículas. Bueno, vou falar logo dentro un anaquiño un poquinho máis do bosón de Higgs, pero a min gusta ensinar estos peluches, que son dos quarks, dos leptóns e dos bosóns, correspondiente, cada un pode elegir o seu quark favorito, o seu leptón favorito e o bosón favorito. E non vos esquezades que temos, ademais, os anti-quarks e os antimateria, por outra banda. Entón, dicirvos que tamén existen, aquí temos o bosón W, o bosón Z, o fotón e o Higgs boson, que xa está aquí metido. Non é un gauge boson, é un bosón escalar. Por outra banda, existen tamén uns amiguiños aquí, que serían uns bosóns bastante bonitos, o gravitón, o bosón de dark matter e o taquión, que serían os correspondentes a dark matter ou a partículas máis rápidas que a da luz ou, por exemplo, o bosón que mediatiza a gravedade, que sería o gravitón, que non existe, pero que algunhas teorías non existe por o momento, pero que algunhas teorías avanzan a súa posible existencia para resolver un dos problemas que vos explicarei logo, o problema de como unificar as forzas. Vamos a ver. O bosón de Higgs. O bosón de Higgs, que saibades que todas estos peluches existen e se compranse no CERN. O sea, que eles mesmos puxeron estas cariñas a cada unha das partículas. O bosón de Higgs, que en realidade é de Higgs e de outros 5 señores, o papel estaba firmado por máis persoas, non é tan bonito como a figura que tedes aí. O bosón de Higgs parécese moito máis a este sombreiro mexicano e, como dicíamos antes, é o que dá a masa ás partículas. A ver como se explica isto que dá a masa ás partículas. En realidad, o bosón de Higgs, en lugar de representarlo por unha estreliña, convería representalo mediante unha función. A densidade de enerxía do universo disminúe co tempo. Ao principio, en equilibrio, todas as partículas estarían carentes de masa. Aquí xa meto en terreos máis esvaradizos e máis complicados. O feito que a densidade de enerxía do universo disminúe co tempo fai que esta función se modifique e que a posición desta canica, que correspondería ás partículas sen masa, quedaría nunha situación de equilibrio inestable e, polo tanto, esvararía de tal xeito que esta modificación desta función produciría a rotura espontánea de simetría. Seguro que escoitachedes outras explicacións que era como a fricción do Higgs movéndose nun campo, este valeiro, que lle otorga masa
por fricción entre as outras partículas e a si mesmo. É outra maneira de entendelo, pero a min gustame máis a idea de que non hai un xeito fácil e doado de explicar o Higgs. O Higgs é a maneira máis cortiña de explicalo é que a ruptura espontánea de simetría que otorga a masa e que se rompe o equilibrio. E para eso necesitamos algunhas fórmulas. Non vou entrar nas fórmulas, pero vou vos explicar logo, cando apareza unha fórmula xeral, onde estaría o bosón de Higgs. Por outra banda, faleivos tamén antes deste gravitón, deste outro bosón hipotético. Por que falo do gravitón? Vamos a ver. O santo grial na ciencia soe ser a posibilidade de atopar unha teoría ampla, máis desenrolada e que englobe as anteriores. O mesmo sucede hoxe en día. Existe o que se chamarían as teorías da grande unificación. Nestas teorías, trátase de facer o que se leva facendo séculos. De feito, Newton unifica a mecánica celeste e a gravedade terrestre coa súa lei única, lei universal da gravitación. Foi unha das primeiras unificacións de teorías. A continuación, Maxwell, isto foi un grande hito na ciencia, unifica a electricidade e o magnetismo coas súas 4 ecuacións. Glashow, Salam e Weinberg describen conxuntamente a forza débil coa electromagnética, formando así a quantum electrodynamics, a electrodinámica cuántica. Ata aquí, se vedes, temos unha unificación que engloba electricidade e magnetismo, o sea, a electromagnética, unha das que vos ensinei antes, coa forza débil. Por outra banda, temos a forza forte, a cromodinámica cuántica, que sucumple ecuacións semellantes ás da electrodinámica cuántica. Por tanto, parece que, polo menos, podemos unificar de algún xeito a forza débil, a forza forte e a forza electromagnética. Pero a gravitación, aquela que tratara Newton, permanece sen poder ser unificada. As outras están dentro do modelo estándar e obedecen unha situación semellante con bosóns en todos os casos. Ademais, isto todo, estas tres forzas, deixando aparte a gravitación, poderíamos englobalas nunha única ecuación, que sería unha ecuación, un lagrangiano, que en principio sería a ecuación do universo, exagerando un pouquiño, e que cabe nunha taza. E aquí temos o potencial do Higgs e a función correspondente ao Higgs, e cabe nunha taza ou casi. Se expandimos a ecuación todos os seus términos, o do término da taza non. Pero é unha maneira de unificar 3 das 4 forzas fundamentais. Ademais, a enerxías moi altas, a intensidade destas 3 forzas, a constante de acoplamiento, exactamente, converxen ao mesmo punto. A forza forte faise máis débil, a electromagnética e a débil aumentan un poquinho e compórtanse as 3 da mesma maneira. Por lo tanto, existen maneiras de unificar estas 3, ou polo menos existen xeitos de encarar a unificación destas 3 forzas. Sen embargo, a gravidade resístese. Non temos gravitón polo momento e Einstein intentou durante 30 anos unificar a gravedade e o electromagnetismo. De feito, Einstein o que tratou foi de emular a Maxwell, pero non tuvo éxito. É bonito de ver, e por iso o poño aquí, a última pizarra de Einstein, esta última pizarra de Einstein no Instituto de Estudios Avanzados. Vou reflexionar un pouco con vos, recordando certas frases de Einstein referidas a esta unificación, que se lle resistiu sempre. Einstein traballou na procura dunha teoría do todo
ata o final. El dicía que o intelecto non pode permanecer satisfeito con dúas teorías independentes. Nunca estivo convencido da teoría cuántica, nunca lle gustou demasiado a teoría cuántica, e o que dicía é sí, a mecánica cuántica é realmente imponente, pero unha voz interior dime que aínda non é a boa teoría, que esta teoría di moitas cousas, pero non nos achega realmente o segredo do vello, di el. Eu, en calqueira caso, estou convencido de que el non tira os dados. Eso de que Deus non tira os dados, que tantas veces se repite, dito por Einstein, refírese a que non admite a parte probabilística da mecánica cuántica. Eso yo escribe nunha carta a Max Born. Por outra banda, este feito de esta oposición á teoría cuántica, esta búsqueda de unha teoría xeral, fixo que o tomasen un pouco como un pirao ao final da súa vida. O fixo alonxarse da comunidade científica. El dicía, son visto como un avestruz que enterra a testa na area relativista para non mirar a cara do demo cuántico. Entre as súas ideas para encarar a grande unificación estaba a extensión das 4 dimensións do espacio-tempo a unha dimensión extra que englobaría as ecuacións de Maxwell. Seguimos necesitando unha teoría cuántica da gravidade. E uns dos candidatos fundamentais para esta procura de Einstein, que continúa, é a teoría de cordas. Eu non son experta en teoría de cordas, ni moito menos. Vou vos dicir algunhas das cousas fundamentais e en que isto se parece a esta extensión de dimensións da que falaba Einstein. Entón, a idea esencial, tal como eu a entendo, é que todas as partículas fundamentais do modelo estándar serían manifestacións dun obxecto máis básico aínda, máis fundamental todavía, que é o que se chama corda. Por que se chama corda? Porque responde a un lagrangiano onde aparecen uns modos de vibración. Entón, igual que unha partícula podese mover, unha corda pode facer algo máis. Pode oscilar de diferentes maneiras. Distintos modos de vibración corresponderían, pois, a propiedades diferentes das partículas elementais. En lugar das 4 dimensións coñecidas, 4 porque, como sabedes, dende a relatividade temos 4 dimensións, o tempo é tratado como unha dimensión máis, temos as 3 espaciais máis a temporal, poderíamos ter máis dimensións. Imaginade que vos sodes un equilibrista nunha corda. Este é un exemplo que se utiliza varias veces e que a min resultoume bastante gráfico. Se eu estou nunha corda, me piden dicir que dimensións espaciais existen para mí en riba dunha corda, solamente terei 2 dimensións. Non quererei ir para arriba e para baixo. O sea, se me piden en que dirección podo moverme, solamente poderei ir para diante e para atrás. Unha dimensión en línea. Se a unha pulguiña que está na mesma corda lle pregunta, que é moito máis pequena que a min, lle preguntan en que dirección se pode mover, ela poderase mover en outra máis, na dirección perpendicular, que o dibuxiño tería 2 dimensións ou 2 direccións extras. Bueno, pois, nós non veríamos as cordas un pouco polas súas dimensións. As partículas serían como notas dunha escala armónica, como modos de vibración destas cordas, e o universo estaría todo el feito soamente de cordas. Claro, que de unha dimensión que nestes momentos experimentalmente resulta imposible de probar. Resultaría completamente imposible de probar. Siguen, pois, moitísimas preguntas en resposta. Unha que foron aparecendo así ao longo da charla. Unha é por que é máis materia que antimateria, por que a materia sobreviviu a antimateria, por que existimos? Por que existimos dentro do punto de vista físico? Por que non somos pura enerxía? Por que non estamos en destrucción continua con antimateria? Por que hai un exceso de materia? Outra dúbida, así que
que conforma o 96% do universo, como sabedes, existe un ingrediente misterioso, a materia é solamente o 4% do universo, o resto, que solamente ten efectos gravitacionais, que non emite radiación, é o que se lle podería chamar dark matter ou dark energy. E a terceira gran pregunta sen resposta é cantas dimensións ten o universo? É posible a unificación de todas as forzas da naturaleza? O sea, necesitamos unha teoría cuántica da gravidade. Para tratar de entender mellor todo isto e de atopar pode ser quizáis algunha outra cousa que nin sequera imaginamos, o que facemos no día a día en física de partículas é chocar núcleos de átomos nos aceleradores e estudiar as partículas creadas nos detectores. Vamos a ver. Este dibuixinho que teño aquí, que é como unha especie de unha sección transversal, é o feixe que deixan as partículas cando chegan ao detector. Deixan unha especie de imprenta, unha huella cada partícula. Como este sería o detector, como é o acelerador? Bueno, o acelerador non é máis que, dito dunha maneira moi sinxela, non é máis que un tubo longo que ten electroimáns aos lados para dirixir as partículas, dirixir os núcleos dos átomos que queremos chocar. Os imáns, que serían zonas que aparecen por aquí, estas zonas serían magnetos, estas zonas son zonas de aceleración. Os imáns enfocan as partículas para que non se despisten polo camiño e as fan xirar. Canto máis xiran, máis enerxía adquiren ata que chega o momento do choque. Unha pregunta que podería xurdir é por que queremos que adquira moita enerxía antes de chocar? Por que os rapaces queren, da primeira slide, cando aparecían botando pedras contra un lago, por que lle imprimen forza as pedras? Pois porque, en realidade, existe unha dualidade onda-corpúsculo. Existe unha dualidade que relaciona a enerxía dunha partícula coa súa longitude de onda. Canta máis enerxía a cada unha partícula, menor é a súa longitude de onda. E que quere dicir que sexa menor a súa longitude de onda? Quere dicir que pode observar, pode probar estructuras máis pequenas. Por lo tanto, canto máis aceleremos as partículas antes de chocalas, canta máis enerxía adquiran, poderemos aspirar a estudar estructuras cada vez máis pequenas e atopar estructuras fundamentais aínda non descobertas ou únicamente teóricamente avanzadas ou imaginadas. De feito, o que facemos nos experimentos de colisións de partículas é unha especie de mini Big Bangs. Recordade a explosión original, que sería o grande Bang. Nós o que facemos nos experimentos son unha especie de Little Bangs. En certa medida realizamos unha viaxe no tempo. Vou vos dicir, recordar un pouco a historia do universo. Nós queremos volver do momento actual, que sería este today, a un momento donde había as constituintes fundamentais. Aquí, de feito, aparece o nome do LHC. Non podemos chegar ao instante cero. Non sabemos como foi o instante cero, pero sí que xa sabemos o que pasou no segundo, por decir elevado a menos moitos ceros, debe ser menos 30 ou menos 50. O que sucedeu é que nese instante, e ao que queremos, o que podemos repetir nas colisións nucleares, é que nese instante tiñamos os quarks e os electróns que aínda non existían os átomos, perdón, existían os quarks e os electróns e formaban unha especie de sopa fundamental, que de feito é un dos temas no que eu traballo, o plasma de quarks e de gluóns, e a luz non existía, non existían os fotóns. Ao principio, como xa vos dixen, todo era pura radiación, o número de materia e de antimateria era exactamente igual,
e sepáranse ao principio de todo no segundo cero, despois xa nos primeiros instantes aparecen estes quarks e sepárase a forza da gravidade, que sepárase bastante cedo. Un segundo máis tarde aparecerían os protóns e os neutróns, que son as boliñas que ensinei ao principio, feitas de 3 boliñas cada unha. Estes serían os protóns e os neutróns. E, ao cabo de 5 minutos, formáronse os núcleos atómicos. Pensade que para a formación dos átomos e da luz houbo que agardar aínda 300.000 anos. Aquí volvese a separar, vanse separando as forzas, de feito. Sepáranse a forza electromagnética e a débil, que xa vimos que podense unificar nunha soa. Os primeiros átomos que se formaron foron os máis lixeiros, hidrógeno, helio. Os máis pesados foron cociñados dentro das estrelas. De feito, despois de 1000 millóns de anos aparecen as primeiras galaxias, a explosión de estrelas. Aquí temos algúns debuxos que son bastante bonitos. E nós estamos feitos de carbono. O carbono é un átomo non moi pesado, pero máis pesado que o helio e o hidróxeno, foi creado nas supernovas. E xa que nós estamos feitos de carbonos, nós somos polvo de estrelas, de feito. E o noso Sol, por exemplo, formouse moito máis tarde, 9.000 millóns de anos máis tarde, despois do Big Bang. Entón, como vos dixen, isto que é unha colisión de ións pesados, queremos volver a esta fase de aquí, a fase inicial, que ademais ten unha forma bastante semellante á maneira de debuxar o Big Bang. Como facemos? Pois conseguindo enerxías moi altas, quentando moitísimo e sometendo a grandes presións os protóns e os neutróns, formando esta sopa fundamental e isto que se chega ao detector e atopando as partículas que se formarían nos detectores. Vos tedes un acelerador. Estos son debuxos propostos polo CERN. Existe un acelerador doméstico que non sería máis que as antiguas e bellas televisións de tubos de rayos catódicos. O filamento dentro do tubo é a fonte, quentamos o tubo, por tanto aceleramos os electróns e chegan á pantalla do televisor que convertiríase nun detector de electróns. É un pouco o mesmo principio dos aceleradores. Creo que con isto fun rematando máis ou menos todos os temas que quería tratar, pero antes de rematar, faltame dúas cousas. Quero porvos un pequeno vídeo que dura 3 minutos de onde están todos estos aceleradores, que é un vídeo do CERN, ao mellor xa o bichedes, pero está en castelán, eu atopo que é moi ilustrativo. E antes de comezar coas preguntas, xusto despois do vídeo, volverei eu para anunciarvos a seguinte charla que será a dos xoves que ven. Imos para o vídeo, a ver se funciona. E adiante. El CERN es el laboratorio de investigación de física de partículas más grande del mundo. Cuenta con una superficie de 6 kilómetros cuadrados, distribuidos en 12 emplazamientos situados a ambos lados de la frontera franco-suiza, cerca de Ginebra. En 34 kilómetros de túneles y cavernas del tamaño de catedrales, a más de 100 metros de profundidad, el CERN cuenta con instalaciones destinadas a la física experimental. Científicos de todo el mundo trabajan aquí en actividades de colaboración internacional para estudiar y comprender los misterios del universo. Las estrellas, los planetas, los mares, el aire, las personas, todo lo que nos rodea está formado por materia. La materia está formada por átomos. Los átomos están formados por electrones que orbitan en torno a un núcleo, que a su vez está formado por protones y neutrones. Dentro de ellos encontramos los quarks. En el acelerador más reciente del CERN, el gran colisionador de hadrones LHC, Large Hadron Collider, las partículas colisionan a velocidades próximas a la de la luz, lo que permite estudiar los quarks y otras partículas subatómicas.
Muchas de esas partículas solo existieron durante la formación del universo, durante una fracción de segundo después del Big Bang, en que toda la energía se transformó en materia. En los aceleradores del CERN es posible recrear las condiciones que se dieron inmediatamente después del Big Bang y arrojar luz a preguntas como ¿por qué tienen masa las partículas? ¿Cuál es la naturaleza de la materia oscura del universo? ¿Por qué triunfó la materia sobre la antimateria en los primeros momentos del universo, haciendo posible nuestra existencia? ¿Cuál era el estado de la materia justo después del Big Bang? 4 instrumentos gigantescos denominados detectores de partículas estudiarán los datos procedentes de las colisiones en el LHC, buscando respuestas a estas preguntas fundamentales. El estudio teórico y experimental de esas condiciones nos permite comprender las leyes fundamentales de la naturaleza y revelar los misterios últimos que gobiernan nuestro universo. Durante sus investigaciones, los científicos del CERN con frecuencia realizan descubrimientos que han influido en nuestra vida cotidiana. La tecnología utilizada para los detectores de partículas es el origen de los equipos de escaneado de seguridad y diversas aplicaciones médicas. Y la World Wide Web fue creada en el CERN en 1990 por el científico británico Tim Berners-Lee. La web pronto creció más allá del mundo de la física de partículas, convirtiéndose en nuestro almacén de información más importante, cambiando y mejorando el modo en que interaccionan y se comunican las personas. Para el tratamiento de las enormes cantidades de datos que genera el Large Hadron Collider, los físicos, junto con expertos de la industria, están creando una red de ordenadores en cooperación denominada el GRID. El GRID permitirá a miles de centros de investigación y universidades compartir sus recursos de almacenamiento de datos y capacidad de proceso de datos, transformando Internet en un gigantesco superordenador y generando capacidad para la ciencia del futuro. Como podedes ver, este vídeo é de hai 10 anos. Algúnas cousas xa se atoparon, como Higgs, e outras non. O vídeo fíxome pensar un pouco onde estaríamos hoxe se non fose por internet. Sobre todo nestes momentos, así un pouco particulares. Vovos por o anuncio da charla que vai vir a semana que ven, que espero que aquí se vexa, aquí está, a ver se a podo compartir, aquí, así, esta de acá, será a semana que ven, os xoves, e creo que é a última desta serie, que o mellor, se temos sorte, podemos continuala, pois o mellor despois do verano. Será dada por Carlos Pajares, que é investigador no mesmo sitio ca min e que ademais ten moitísima experiencia dando este tipo de charlas. Vou agora pasar a tratar de mirar as preguntas. Para elo vou compartir a miña cara en enteiro, a ver se funciona. Así. Ok. Aquí. E creo que podo acceder ao chat se o atopo. A ver, aquí. Ok. Que é o spin da partícula? É moi boa pregunta. Vamos a ver. O spin moitas veces se asemella ao sentido do xiro. Se imaginamos as partículas como esféricas, o spin poderíase asemellar ao sentido do xiro. Pode ser, se unha partícula é de spin un medio, pode tener un sentido positivo ou negativo. Se unha partícula é de spin entero, pode tener outras. Eu non sei moi ben como explicarlo dunha maneira como, pero un dos números cuánticos fundamentais é que nos sirve para distinguir unhas partículas de outras. Ás veces tamén identifícase co feito de que as partículas se representen con spin para arriba ou para baixo. Algúns destes números cuánticos é difícil de darlle un sentido intuitivo fácil, porque de feito
os quarks, por exemplo, teñen 3 colores, teñen 6 sabores, e non teñen nada que ver co feito de que teñan un sabor a algo ou teñan un color, que ademais os colores que se lle pon son roxo, verde e azul, ni sequera son os 3 fundamentais. Por que se fala destas cousas? Ás veces necesitamos números cuánticos adicionais para probar, para probar algunha para que nas estruturas matemáticas que sabemos que teñen que representar estas, que teñen que verificar estas partículas, existan varias posibilidades. O spin, se o necesitas definir de xeito moi senxelo, eu utilizaría, spin en inglés quere dicir xirar. Entón, poderíase indicar como o sentido do xiro da partícula. Pero eso implica imaginar moitas cousas, imaginar que a partícula xira, imaginar que xira para un lado ou xira para outro. Pero sería a maneira máis sinxela de explicalo. A ver se hai algunha outra preguntiña. A ver. Mira, ok. A teoría do todo é unha búsqueda, sí, gracias pola pregunta. A teoría do todo é unha búsqueda frecuente de algúns científicos porque é desexable que todo cuadre nunha sola teoría. Pois non o sei. É posible que non haxe unha teoría do todo, é evidente. Parece que o de englobar todo nunha única teoría, pero aquí xa entramos en cuestións que son máis filosóficas, máis que outra cousa, é unha necesidade fundamental do ser humano. O sea, o mellor responde a esta búsqueda do fundamental que dicía Einstein, de tratar de manter as cousas o máis simples posibles. E unha maneira de simplificar as cousas, ainda que logo se compliquen, é que a estrutura matemática que as engloba por detrás sexa a mesma, sexa común, que as ecuacións sexan similares. Por que? Porque iso nos dá a tranquilidade de creer que as nosas teorías son correctas, o feito de que as cousas cuadren, e tamén nos dá unha capacidade predictiva. Desexable, digamos que non é nen bon nen malo que haxa unha única teoría. Por lo tanto, non sei se é desexable ou non, pero sí que é un hito científico dende sempre. Tratar de que todo cuadre e de que cada teoría sexa maior e englobe a anterior como un caso particular. Eso sí. Galileo non é máis que un caso particular da relatividade, por exemplo. Da relatividade de Einstein. Senón a teoría de Einstein non podemos deixar atrás teorías. Entón, se hai unha grande variedade, quere dicir que é demasiado modelo, o que se chaman toy models. As teorías, canto máis abranguen, máis credibilidade teñen. Eso que podo dicir. A ver se teño máis preguntas, porque eu aquí vou mirando así. Hola, Sandra. A de antes era Sandra e a de antes era Marisa. Moi ben. Gracias, Marisa, polas túas gracias. Pois, alguna preguntiña máis? Elena, non sei se me escoutou. Elena é a moderadora que organiza todas estas cousas. Elena, moitas gracias por toda a organización. A outra Elena Mora. Espero que explicase algo un pouco ben. Espero que quede algo un pouco máis claro. Algúnas destas cousas, a verdade é que estaba bastante nerviosa dando esta charla, porque cada vez que, bueno, porque o online é o que ten, falta o físico, e logo porque isto queda grabado, que iso tamén dá moito medo. Pero espero non ter dito moitas parvadas, e que algunhas cousas das que falamos vos poidan
facer ler outras cousas, facer... estas cousas son apasionantes, son moi bonitas. Entón, non sei se aparece algunha pregunta máis, non sei, vou mirar. Aquí, creo que non hai máis preguntas. Que eu non vexo ben todo. A ver, ok, sí, creo que xa está todo. Se Elena Mora o considera, rematamos aquí, que son Elena, o que ti me digas. Sí, cortamos ya. Moi ben, pois unha hora xustiña. Moitísimas gracias por ter asistido a isto, espero que vos gustase.